Avanza a bo ritmo a vacinación dos menores en toda Galicia. Na área sanitaria de Pontevedra e Salnés hoxe citáronse a máis de 5.000 rapaces e rapazas. O obxectivo é vacinar aos adolescentes antes do inicio escolar. Que tal? Boas noites. Os menores citados hoxe atopábanse na franxa de idade entre 14 e 15 anos. De seguido ampliamos antes titulares. O Concello de Boiro non permitirá a instalación de postos e atraccións na Romaría do San Ramón de Bealo. O Executivo local intensificará os controis para evitar as aglomeracións. A aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Grove terá que agardar. A Xunta de Galicia considera o documento incompleto polo que o Goberno local terá que corrixir varios erros. Pontevedra perfílase con forza para acoller a Placemaking Week Europe 2022, un congreso internacional sobre urbanismo sostible. O bo tempo adianta a previsión de vendima nas adegas. Os técnicos de campo sitúan o comezo da colleita sobre o 10 de agosto. Este domingo disputarase a 12ª edición da Carreira Popular Concello da Pobra. Na carreira tomarán parte máis de 600 corredores dende a categoría sub-8 ata Masters. Comezamos actualizando os datos da COVID na nosa contorna. Estabilidade nos hospitais da área sanitaria de Pontevedra e Salnés. O Servizo Galego de Saúde informa hoxe de 18 pacientes hospitalizados. 14 están en planta e 4 na unidade de cuidados críticos do Hospital de Montecelo. En canto ao número de casos activos continúa a descender. Hai 828 persoas contaxiadas na área sanitaria, 56 menos que na xornada anterior. Un descenso posible grazas a que se deron 78 altas que compensaron os 22 novos positivos detectados. A nota negativa foi o falecemento dunha muller de 68 anos que estaba ingresada no Hospital de Montecelo. Segundo Sergas, tiña patoloxías previas. Con ela, son xa 198 as persoas que faleceron na área sanitaria tendo infección activa. Pola contra, 19.983 pacientes superaron a COVID-19. E como comentábamos ao comezo das novas, avanza a vacinación entre os menores de idade. No día de hoxe convocáronse 4.000 rapaces e rapazas no recinto feiral de Pontevedra e outros 1.400 no recinto ferial de Fesdega, en Vilagarcía. Tanto os vacinados como os paisenais aseguran sentirse máis tranquilos. A vacinación continúa avanzando a bo ritmo en toda Galicia. Esta semana, en previsión do inicio do curso escolar, estánse a vacinar aos menores de 12 a 16 anos. Hoxe convocáronse a 4.000 rapaces e rapazas no recinto feiral de Pontevedra e a 1.400 no recinto de Fesdega en Vilagarcía. Pues al principio dolía un poco el brazo y tal, pero nada, después pasado unos pocos minutos ya, vamos, ahora si quieres te echo un pulso. Pois a verdade é que a mí non me doeu nada a vacuna, pues bien, la verdad, o sea, non sentí nada. Perfectamente, de momento non teño ningún ollo máis, nin un brazo máis, de momento estou ben. Os rapaces e rapazas son conscientes da importancia de acudir a vacinarse. Por exemplo, aínda que o collas, tes menos síntomas e cousas así ou son máis leves. Toda a xente ten riscos de, por exemplo, os anciáns. Pódense enfermar e morrer, como estaba pasando. Entón, agora hai menos casos non, pero pode, o sea, menos risco, digamos. Sobre todo para que se colles o virus que se pode coller, para non estar no hospital e tampouco estar moi mal. Tienes que hacerlo por el bien de todos. Tamén os pais, nais e avós aseguran estar moito máis tranquilos, especialmente de cara ao inicio do curso escolar. Pois é un poquinho máis de tranquilidade, penso eu, co inicio do curso. Mellor que estén vacunados que estén sin vacunar. Encantada porque, bueno, para eles a volta ao cole é importante, para nós tamén, entonces, pois, é outra seguridade. Non, é importante para todos porque é unha seguridade para unha cando agora para todos, para a escola e todo eso. Outro alivio para os pais e para as nais son tamén as reunións entre amigos. E eles, sin estar na escola, tamén se xuntan. Non lle podes poñer cancelas a estes, son moi noviños. Mal, porque ti sabías o que facía a túa filla, pero non sabías o que facían os fillos dos demais, nin os seus compañeiros. Entón, bueno, un pouco asustada vendo onde se podía meter, intentando non meterse en moitas casas ni moitos fregados, porque para poder evitar eso. A pesar das vacinacións, é importante continuar cumprindo coas normativas para frear a expansión do virus. A vacinación continuará mañá nestes dous espazos cunha convocatoria de 2.000 menores en Pontevedra e 700 en Vilagarcía. En canto á área sanitaria de Santiago Barbanza, o volume de casos activos de COVID aumenta na última xornada, situándose nos 1.223, 20 casos máis ca onte. A situación nos hospitais segue a ser prácticamente a mesma ca onte. Soben o número de pacientes ingresados en planta convencional. Hoxe son un total de 18, manténdose en 5 os ingresos na unidade de críticos. Por concellos, a situación tampouco variou moito con respecto á xornada do martes. Soben os casos en Noia e Portodosón situándose en 36 e 24 o número de contaxios respectivamente, e no resto de municipios houbo
baixan ou mantéñense nos mesmos rexistros. En Boiro baixan de 69 a 63 casos activos, Ribeira ten hoxe 43, 3 casos menos que onte, a Pobra do Caramiñal baixa a 12 e Rianxo a 25. Luz e Meoute seguen na franxa dunha 9 casos activos a 7 e 14 días, os que se lle suma hoxe Muros. E outro no máis, o Concello de Boiro non permitirá a instalación de postos e atraccións na Romaría do San Ramón de Bealo prevista para o vindeiro 31 deste mes de agosto. O Executivo local xa anunciou que intensificará as medidas e os controis para evitar ese día e a véspera as aglomeracións na contorna da Ermida. A través dun bando informativo, o Executivo boirense informou que nin o Concello nin a Comisión de Festas van organizar, como xa acontecera o pasado ano, ningunha actividade festiva para ese día, e non se permitirá tampouco a instalación de postos ou atraccións no recinto. Si se manterá a actividade de actos relixiosos, seguindo sempre as medidas decretadas polas autoridades sanitarias para o control da situación epidemiolóxica. Prohibimos acampada e actuacións lúdicas na romería de San Ramón. O que si únicamente que vai haber son as misas de todos os anos que empezan desde as 8 da mañán hasta a 1 da tarde e, a medida a tomamos pola situación do COVID. Sabemos que é un sitio onde a mocidade todos os anos vai de acampada, onde se producen moitísimos botellóns e queremos evitar que se produzca ese tipo de situacións, máximo na situación en que estamos. Si é verdade que foi un verán onde tuvemos moitas actividades, pero foron actividades sempre controladas, onde se controlaba o aforo, onde se controlaba a xente, pero, por precaución en San Ramón, temos ese medo co tema das acampadas e os botellóns, por eso decidimos tomar esa iniciativa. Ademais, para evitar ese día as aglomeracións de xente na contorna da Ermida, intensificarase a vixilancia para evitar que se produzan xuntanzas entre persoas non convivintes. O que vamos a facer previos días, sobre todo fin de semana antes de San Ramón, vamos a incrementar a vixilancia por parte da Policía Local, tamén xa falamos ca Guardia Civil tamén para que nos apoyen nesa vixilancia e evitar estas situacións, non? Máis novas, a aprobación definitiva do Plan Xeral de Ordenación Municipal do Grove terá que agardar. A Xunta de Galicia considera o documento incompleto, polo que o Goberno local terá que corrixir varios erros sinalados dende a Administración Autonómica. O requirimento entrou no rexistro esta mañá e, segundo explican dende o Executivo, xa o están a estudar os servizos xurídicos municipais. Un dos problemas é a falta dun informe da Dirección General de Costas, que non se solicitara para aprobación definitiva. Outra das trabas refírese aos informes de Portos de Galicia e de Patrimonio que o equipo de redactor do PEXON terá que revisar. Dende o Concello lamentan que este procedemento retrase a aprobación do que será o primeiro plan urbanístico para o Concello. Iso sí, aseguran que se trata dun trámite lóxico e habitual dentro de procesos deste tipo. Pontevedra perfílase con forza para acoller a Placemaking Week Europe 2022, un congreso internacional sobre urbanismo sostible. Unha representación da organización empezaron hoxe unha visita de 2 días pola cidade para coñecer en directo o seu modelo urbano. Dende o Concello aseguran que a cita podería atraer a preto de 500 de persoas. A Placemaking Week Europe buscase de pro ano 2022 e a cidade de Pontevedra postúlase con forza para acoller este congreso internacional sobre urbanismo sostible. Estamos ahora en un momento de exploración, queremos ver cuál podría ser la ciudad que acoja este evento. Evidentemente, Pontevedra nos gustaría que fuera, pero tenemos que cerrar los detalles, pero en cualquier caso teníamos muchísimas ganas de venir aquí y aprender del alcalde y del equipo de gobierno cuál ha sido el trabajo durante estos últimos años, porque para nosotros ha sido un referente, ¿no? Unha delegación da organización visita entre hoxe e mañá a cidade para coñecer sobre o terreo o seu modelo urbano. Hoxe percorreron o centro e mañá chegaránse ao núcleo de centralidade de Salcedo e o Parque Forestal da Fracha. Y Pontevedra, la impresión es magnífica, ya la impresión desde la lectura, o sea, desde la investigación que hicimos previamente, pues es increíble. Estamos, yo creo, absolutamente impresionados que sea una ciudad que haya cumplido ya con los objetivos de desarrollo sostenible del 2030. Yo creo que hay muy pocas ciudades en Europa que puedan decir eso. Hemos visto como la fuerza que tiene una política de movilidad
y de salud a escala humana potente y cómo ese efecto tiene en el comercio y en la vida de las personas. Aínda que o eixo central da actividade a Semana do Congreso, dende a organización apostan por traballar durante todo o ano coas cidades anfitrioas. Queremos trabajar con la ciudad que nos acoge para intentar identificar desafíos concretos donde nuestra red pues vendrían durante una semana a también trabajar con la ciudad de Pontevedra para resolver esos desafíos y también tener una discusión amplia sobre, como decía, el futuro de la ciudad. Dende o Concello de Pontevedra agardan que os vos agoiros se cumpran e a cidade siga estela doutras que xa colleron o Congreso, como Ámsterdam, Estocolmo ou Valencia. Dixémoslle que levamos moitos anos facendo un diseño de transformación da cidade moi potente, pero que o noso proxecto é un proxecto dinámico, un proxecto que non se acabou, está aberto a novas incorporacións e queremos aprender absolutamente de todo o mundo, non? A idea é que se celebra o Congreso no 2022 en Pontevedra, pois veñan 400, 500 persoas, técnicos, urbanistas, arquitectos, personas interesadas na calidad urbana. A intención da organización é decidir a sede para a cita do 2022 entre os meses de setembro e outubro. Monte Porreiro oponse a reforma proposta polo Concello de Pontevedra para o barrio. Os veciños entregaron esta mañá no rexistro máis de 3.000 sinaturas opoñéndose ao proxecto, que contempla a peonalización e construción dunha gran praza entre as rúas Italia, Alemaña e Bélxica. Creen que o barrio precisa de obras máis urxentes. Veciños de Monte Porreiro non queren a reforma que o Concello de Pontevedra ten proxectada pro barrio. Hoxe entregaron 3.000 sinaturas no rexistro contra a proposta, que contempla a peonalización e a creación dunha gran praza pública entre as rúas Italia, Alemaña e Bélxica. Aseguran que o barrio ten outras necesidades máis urxentes, como a creación dun plan integral de tráfico para a zona, a mellora das beirarrúas ou o reforzo do servizo de limpeza. Pola súa banda, dende o Concello aseguran non entender esta oposición dos veciños. Cando o que queres facer é trasladar os estándares de calidad urbana aos barrios que o estamos facendo, núcleos de centralidade e en outros sitios, bueno, eu entendo que poida haber dúbidas, pero en todo caso é un pouco contradictorio que se diga teño o barrio abandonado e logo resulta que cando queres facer un proxecto de mellora de calidad urbana e de centralidade no barrio, pois te topes como oposición frontal. O proxecto xa foi presentado á veciñanza de Monte Porreiro polo concelleiro de Obras, Demetrio Gómez. Así as cousas, o alcalde insiste en que o goberno está disposto a negociar. E nós temos a esperanza de que entendan o que queremos facer, e se fai falta modificalo puntualmente en algunha cuestión, pois se fará, etc. Non? Pero non eso non implica que nós deixemos de avanzar, porque eu creo que se algo ten este goberno é que está transformando a cidade, que está transformando o rural, que está transformando os barrios e, polo tanto, opoñerse a esa transformación non ten demasiado sentido e nós estamos abertos a negociar hasta perder o conocemento. Non? A intención do Executivo era comezar as obras despois do verán. O BNG de Ribeira ven demostrar a súa repulsa polos constantes ataques e atos vandálicos contra os bancos colocados por todo o municipio coas cores do colectivo LGBTI. Nesta ocasión, os ataques producíronse nos bancos de Oliveira e Artes, onde escribiron a palabra enfermos. O edil Luis Pérez Barral lamentou que se produza ese tipo de feitos, pois segundo el xa se teñen registrados outros en Aguiño e en Palmeira. O nacionalista vai máis alá e pide ao Executivo que dé un paso adiante para atallar estes ataques e volva a lucir a bandeira do orgullo LGBTI na fachada da Casa Consistorial, como ato simbólico e de concienciación e que se faga tamén campañas de educación afectivos sexuais nas que se promova a tolerancia e o respeto cara ás persoas. Facemos un pequeno descanso e a continuación regresamos con máis novas, entre elas a presentación da 12ª Carreira Popular da Pobra, na que se agarda unha participación de máis de 600 corredores o vindeiro domingo. Ata agora. Continuamos nas novas do día. Os veciños de Moraña poderán transitar de forma máis segura pola Rúa 1 tras obras realizadas pola Deputación e o Concello. A reforma que está preto de rematarse permitirá ampliar e mellorar as beiravías. O custo da intervención é de 110.000 euros. A rúa número 1 de Moraña, unha das principais, está preto de verse totalmente renovada. Concello e Deputación levan a cabo unha obra de reforma das beiravías da avenida. A intervención financiada con Plan Concellos permitirá mellorar a seguridade peonil. Porque vimos a visitar unha obra importante que se financiou a través do Plan Concellos, que ten un custe aproximado de 110.000 euros de humanización neste entorno. Creemos que a obra quedou realmente ben e mellora sin dúbida a seguridade peonil neste entorno e facilita pois, o tránsito das persoas nunha zona moi complexa, moi urbana.
A intervención actuará sobre as beiravías, renovándoas e ampliándoas para dar máis espazo de tránsito aos peóns. Estas aceras, a verdade é que estaban bellas, eran antiguas xa e, polo tanto, en Moraña estamos comenzando a renovar as aceras un pouco do casco urbano porque xa iba sendo hora, non? É unha actuación importante, estamos ampliando as aceras para que os peatóns teñan un pouco máis de espacio para poder usalo, e isto realmente dalle un aspecto un pouco máis vistoso á Moraña, non? As beiravías ampliáronse o máximo posible sen que interferiran no tráfico rodado. O obxectivo do Concello é realizar máis actuacións como esta para que os peóns poidan transitar con tranquilidade e seguridade por Moraña. Xa digo, non podemos ampliar máis as aceras porque este é un sitio que ten moito tráfico, non temos máis para onde, pero desde logo vamos a tratar de que o espacio que podamos ganar para os peatóns sea máis importante. A reforma aínda está en período de execución. A previsión é que se remate nun prazo máximo de 2 semanas. O bo tempo adianta a previsión da vendima das adegas. Os técnicos de campo sitúan o comezo da colleita sobre o 10 de setembro. Tamén sinalan que a uva é abundante e de gran calidade. Despois dun comezo de verán complicado, o bo tempo destas datas cambia de novo a previsión da vendima nas adegas. A boa climatoloxía favorece a que a uva madure antes, co que os técnicos xa sinalan o comezo da colleita sobre o 10 de setembro. Sí, pois a pesar que foi un ano complexo e todo eso, retrasou a vendimia pois hai un par de semanas casi, pois mira, ahora levamos un tempo bastante bo, o cual pois xa nos dá un pouquiño máis de alegría, non? Que estamos retrocedendo hacia atrás, o cual a previsión que había de vendimia do día 15, pois podemos andar rondando xa o día 10, o día 12, o sea que moi ben, con este calor era necesario para que todo avanzara un pouquiño. Nesta fase de maduración defínese a acidez, os arumes e o grado alcohólico das uvas. Os estudos das adegas sinalan a unha colleita abundante e de gran calidade. Pois a verdad que é unha colleita boa, salvo aqueles problemas que houve ao principio, ou aqueles viticultores que realmente quizá lle afectou un pouco a colleita e están aí un pouquiño con unha colleita regular. En general hai unha boa colleita e a uva está moi sana, non? A que foi adiante é unha uva moi sana, está moi ben, con unha cantidad interesante, o cual creo que se prosiga así, pode ser unha colleita boa. Nesta época xa remataron traballos como a aplicación de tratamentos, pero aínda hai tarefas que os viticultores teñen que realizar para garantir unha boa colleita. En esta fase, o máis importante é manter as parcelas limpias para que haixa boa aireación e boa ventilación e, sobre todo, ter o racimo esfollado. Canto limpio, canto máis aireado, mellor. Entón, son as dúas cousas principales que van a axudar a todo eso que falamos. Os técnicos de campo continúan pendentes do tempo. A climatoloxía podería volver cambiar as previsións e incluso favorecer a aparición de enfermidades como a brotitis. De cara á vendima, os técnicos tamén aconsellan ter todos os materiais preparados e desinfectados e tratar con moito coidado as uvas. Novas xeracións da Pobra do Caramiñal está a desenvolver unha campaña de recollida de material escolar. Todo o recadado será entregado á Cáritas Parroquial para a súa distribución entre aquelas familias máis necesitadas do municipio. Como ven sendo habitual por estas datas, antes do inicio do curso, Novas Xeracións da Pobra está a realizar unha campaña de recollida de material escolar. Todo o recollido será entregado á Cáritas Parroquial, que se encargará posteriormente do seu reparto entre aquelas familias máis desfavorecidas do municipio. Dende o colectivo inciden na importancia desta iniciativa solidaria, que ten como único obxectivo que todos os nenos do municipio dispoñan de material escolar para poder iniciar o curso con normalidade, animando a todos os pobrenses a participar na campaña. Hoxe damos comezo a esta campaña de recollida de material escolar que levamos xa 5 anos realizando ao inicio de cada curso. Trátase dunha iniciativa solidaria coa que pretendemos facer máis doada a volta ás aulas de moitas familias. Creemos que, aínda que se trate dun pequeno xesto, pode supoñer un gran alivio para as familias que se encontran nunha situación de dificultade. Todo o que recolectemos, todo o que as persoas, os veciños e as veciñas do Concello traian, imos a entregalo a Cáritas, que se vai a encargar de facer o reparto entre as familias. E, queremos aproveitar a ocasión para dar as grazas aos nosos veciños e ás nosas veciñas pola boa acollida que ten sempre esta iniciativa, pola súa implicación e, por suposto, tamén darlle as gracias a Cáritas Parroquial pola súa entrega aos 365 días do ano. Aquelas persoas que queiran colaborar con esta campaña poderán facelo ata o sábado.
achegándose ata os Xardíns Valle Inclán, en horario de 10 a 2, entregando dende libros de texto e de lectura a libretas, mochilas ou calquera tipo de material que puidera ser necesario durante o curso escolar. En Boiro, o Concello e a comunidade educativa dos centros de ensino de primaria e secundaria do municipio demandan un aumento de persoal cualificado que poida atender as necesidades educativas especiais do alumnado nos colexios do municipio. A Concellería de Educación, que dirixe María Outeiral, vende realizarlle unha solicitude á Consellería de Educación para transmitir a demanda da comunidade educativa. Dende o Concello sinalan que o alumnado con necesidades específicas de apoio educativo aumenta ano a ano, é elevado nos centros educativos de Boiro, polo que se fai necesario que os centros de ensino dispoñan de persoal especializado que poida atender as necesidades educativas dunha maneira máis axeitada, máis agora dende a chegada da pandemia. Por esta razón, pídenlle a Educación a revisión e o aumento do persoal cualificado nos colexios, que poida atender as necesidades educativas especiais deste alumnado. Non entendemos como, se eles pretenden ter un protocolo de actuación COVID para comenzo de curso, o que pretenden é reducir profesorado e, ainda por riba, reducir en algunhas aulas, como nos sucede no CEIP Prai Xardín, que van a unir clases que ahora mismo estaban divididas en número de alumnado, ahora pretenden que esas aulas estén masificadas con entre 25 rapaces, sin contar sempre que haxa algún repetidor. O Surfing de Lérez terá que agardar ao 2022. Por segundo ano consecutivo, os organizadores do Festival por Excelencia de Pontevedra decidiron suspender a cita por mor da pandemia. Normalmente celébrase no mes de xuño e a pesares de que este ano inicialmente reprogramárase para setembro, ao final non haberá Surfing de Lérez 2022. As restriccións derivadas da Covid-19 dificultan a organización, máis aínda celebrándose nun espazo aberto onde é máis difícil controlar o cumprimento das medidas. Xa pensando na edición do ano que ven, a intención do Surfing de Lérez é contar coa maior parte de artistas e grupos que estaban confirmados para a edición do 2020, que tampouco se celebrou. En deportes, este próximo domingo, 29 de agosto, disputarase a 12ª edición da Carreira Popular Concello da Pobra do Caramiñal. A proba, organizada pola Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza e a Federación Galega de Atletismo, en colaboración co propio Concello, reunirá a máis de 600 corredores, sumando todas as categorías dende sub-8 a máster. Despois dun paréntese dun ano debido á irrupción da pandemia, a Asociación de Atletismo e Deportes do Barbanza e o Concello da Pobra retoman a organización da Carreira Popular, que chega este ano á súa 12ª edición. A cita será este vindeiro domingo a partir das 11:15 da mañá, coa participación das categorías dende sub-8 a máster. As probas poderán ser disputadas tanto por atletas federados como por atletas non federados e estarán baixo control técnico do Comité de Xuíces da Federación Galega de Atletismo. Poderán participar dende a categoría sub-8 á categoría máster. A salida modificouse, sale da Rúa Fernández Albor en orilla máis, cerca da Plaza Maior, vai hacia o mollo comercial, ven de volta e vai polo aparcamento Día de Rábago, vai polos xardíns hacia a Rúa Castelao, colla Calle Puente, Rúa Caboteira, Venecia, hasta Ponte San Antonio e ven por Oriamal, por Areal, outra vez, completando 2 voltas, hasta 8.000 metros a categoría absoluta. A fórmula do protocolo COVID van a facer a salida de 10 en 10 escalonados, cada 20 segundos salen 10 personas. Ten a súa parte de encanto, porque moita xente, a non ser atletas, seguramente non van a percibir moi ben a maneira de correr ou de saber correr. Xa que en atletismo, por exemplo, en pista, cando se fan serios, pois colles o tempo por faise a clasificación por tempos, isto vai ser o caso. Seguramente igual o primeiro clasificado vai ser uns dos últimos en chegar a meta, dependendo na serie que lle corresponda a salir, non? A día de hoxe hai xa máis de 600 inscritos. As persoas interesadas en anotarse aínda están a tempo de facelo, xa que o prazo rematará mañá xoves ás 2 da tarde. Poderán realizar as súas inscricións a través da páxina web www.msports.es. Máis de medio cento de buzos daránse cita no Campeonato Virxe Peregrina de Pesca Submarina. A cita celebrarase este domingo na Praia da Barrosa, no Grove, entre as 9 da mañá e a 1 do mediodía. Despois, as pezas trasladaránse ata Pontevedra para celebrar a pesaxe, que será ás 4:30 da tarde na Praza da Verdura. Nos infantería chamamos a entrar pola playa e salir pola playa, non? Sen embarcación. É un campeonato aberto a todos os que teñan un traxe, unhas aletas, unhas gafas e un fusil, non? É así.
bueno, o que teña licencia, claro. É un moi divertido. É un honor porque significa que a Concellería de Deportes é capaz de traballar con diferentes especialidades, diferentes modalidades, cada unha con as súas características, para facer de Pontevedra unha cidade modelo na práctica deportiva e na actividade deportiva. Nesta 23ª edición da cita, as inscripcións faránse do xeito habitual. Serán a partir das 8 da mañá na propia praia da Barrosa. Alí os que queiran participar terán que presentar a documentación e asinarán a inscripción, unha declaración responsable e o protocolo COVID-19. Dende o Club Sotavento explican que unha das novidades deste ano é a categoría feminina, na que nun principio participarán 5 mergulladoras. A entrega de trofeos será tamén na Praza da Verdura, levando premio os 3 primeiros clasificados das categorías masculina e feminina e a peza de maior peso. Ata aquí as novas do día deste mércores 25 de agosto. A información continúa na nosa página web e nas nosas redes sociais de Twitter e Facebook. Volvemos mañá con máis novas. Ata logo.